O Concello de Ribeira distinguiu a unha trintena de traballadores municipais polo seu servizo durante 25 anos ou máis. O Salón de Actos do Concello de Ribeira acolleu esta mañá unha especial homenaxe aos traballadores municipais que cumpriron 25 anos ou máis de servizo. Distinción que se entregou con motivo de Santa Rita, patroa do persoal da administración local. A vocación de servicio público dos nosos e das nosas compañeros e compañeiras. Lembro-vos que detrás de cada trámite, de cada servicio, de cada mellora no noso municipio, hai persoas que dedicaron a súa vida laboral a cuidar dos nosos e das nosas veciños e veciñas. Con este sinxelo acto, reconhecemos a quienes cumpren 25 ou máis de trayectoria neste Concello, un fito que merece o maior dos nosos respetos e agradecimentos. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, presidiu o acto e tamén puxo en valor o labor realizado ao longo destes anos polos traballadores municipais. Quero saudarvos cariñosamente a todos e todos os que facedes posible que esta casa funcione todos os días do ano, incluído hoxe, aínda que sexa un día especial para nós, que sexa como prácticamente festivo. A verdade é que a min apetecíame moito facer este acto porque recordo que a última vez que se fixo ni siquiera era concelleira, que foi no ano 2018. Polo tanto, creo que é un acto de xusticia, de recibo para todos aqueles que levades tantísimos anos traballando nesta casa. E destacou o seu amor polo servizo público e por convicción. Quería poñer un exemplo que me parece moi significativo de que un traballa contento e iso se nota na persona de Mercedes, porque Mercedes este ano, como todos sabedes, tocáballe xubilarse e decidiu pedir un ano máis para seguir traballando. Iso creo que Merce é algo que quero dicir moito como persona e tamén como traballadora. Iso tamén quero dicir que Merce ben contenta o traballo, que se sinte a gusto, que lle gusta o que fai e que lle gusta tamén coidar dos seus veciños. Eu creo que ese exemplo pode tamén ser exemplo do que facedes todos os demais. A rexedora local agradeceu o seu traballo o bo trato que lles dan os veciños e veciñas dende os diferentes departamentos que hai no Concello. Desde o conservatorio hasta traballando nos coles públicos, hasta ese servicio de axuda no fogar, en calqueira departamento desta casa consistorial, en fin, todo o mundo se sente atendido. Eu sinto que o facedes así, e ademais tamén pola parte que me toca, gracias por toda esa colaboración que tendes todos os días co que é a parte política do goberno, que tamén é esencial para que os temas importantes e para que os temas do común salen adiante. Así que eu pola miña parte felicitarvos por estes 25 anos que para moitos xa son 30 ou 31, e que, claro, diría por outros 30 máis, pero é mellor que dentro de outros 30 cada un este disfrutando na súa casa, contento, e que a partir de agora todos os que levedes, algúns está de recién chegados a esta casa, tamén vexo por aquí moitas caras de primeiro ano. San Pedro agarda manter viva esta homenaxe ao persoal da administración local durante moitos anos. Felicidades aos que hoxe levades esta insignia que representa a trayectoria a un traballo ben feito e recoñecido, e a todos os que agardemos que se vos poida dar ao longo de moitos anos. Policías locais, traballadoras dos servizos sociais ou mestres do Conservatorio Municipal recibiron esta homenaxe e a súa insignia conmemorativa.